Viaje, hoxe no termómetro. Pois tal cal, que tal? 1:16 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Atentos, porque efectivamente hai cambios. Seguimos á farmacia derivados de que acaba de aprobarse recentemente ese anteproxecto de lei do medicamento. Efectivamente, un dos cambios ten que ver cos medicamentos que chamamos de marca. É dicir, se queremos un medicamento de marca e hai alternativa en xenérico, teremos que pagarnos, Rocío Padín, a diferencia, non? Si, así é, a nova lei do medicamento traerá un importante cambio consigo. Se queremos levar a marca comercial, vai haber que rascarse o bolsillo e por eso nos hoxe viñemos ata Santiago. Onda Rosa, moi bo día, como estás? Hola, bo día, Rocío, como estamos? A ver, contame un pouquiño, a xente que aposta máis polo xenérico ou pola marca comercial? Pois mira, a realidade é o que vemos aquí cada día é que a xente o que quere é a súa pastilliña de sempre, as pastilliñas pequeniñas roxas, como a veces nos piden. Entonces a xente tampouco sabe moi ben o que é un xenérico, o que é unha comercial, ela quere o que sempre levaba que é o que coñece. O sea, apostan máis pola marca comercial. Nos vemos por aquí que temos un bodegón. Aquí temos as pastillas do colesterol, non? Sí, a torvastatina, unha molécula para o colesterol. E temos por aquí a marca comercial. Sí. E por aquí O xenérico. e ao final, desta parte de aquí, que é a mellor a que máis coñezo eu, non? Son as pastillas da dor. Sí, o paracetamol é unha molécula moi coñecida, efectivamente. E tamén pasa o mesmo. A xente agora mesmo ubica máis polo seu nome, o paracetamol, xa se ven pedindo porque fai tempo que xa estamos dispensando os xenéricos. Porque a realidade é que a composición é exactamente a mesma. A nivel de excipientes, sí. O que pasa que a especialidade é un pouquiño máis cara porque o laboratorio, unha vez que lanza unha molécula, ten que facer unhos estudios. Esos estudios teñen un coste. Pero unha vez que pasan 10 anos de posicionamento da molécula no mercado, xa queda libre. Entón é cando entran os xenéricos e aí, por eso, poden ser un pouquiño máis baratos, porque non teñen que pagar o coste dos estudios. É que eso che quería contar eu, porque claro, a min agora, pois doime, por exemplo, a cabeza, ou teño colesterol, que metes aquí as pastillas todas. Claro, eu entendo que o xenérico que está aquí, ou a marca comercial, entón para min serían iguales, terían o mismo efecto. Sí, a nivel de composición é exactamente igual. A día de hoxe é exactamente igual. A diferencia é detrás, no tema da industria, que o laboratorio ten que pagar menos por o xenérico que por a marca comercial. Ajá, deixa de preguntarlle á xente. A ver, por onde nos decantamos máis? Moi bo día. A ver, vostede que se decanta máis? Pola marca comercial ou polo xenérico cando ven á Eu, farmacia? en principio, fíome máis da marca comercial, é a que coñezo. Igual é un defecto, pero en principio a marca que é o que coñezo, en principio. Por aquí decantámonos pola marca comercial, vamos por aquí. Moi bo día, como estamos? Vostede Hola, que buenos se días. decanta máis? Pola marca comercial ou polo xenérico? Yo más por el genérico, porque tiene las mismas composiciones y ahorro un poquito más de dinero. Aquí a nai de familia tirando pola economía familiar. Compañeiros, pois xa vedes que agora se queremos levar a marca comercial vai haber que rascarse un pouquiño máis o bolsillo. Queda aquí con todo este medicamento que me preparou Rosa. Grazas, Rocío, e grazas a Rosa aí por explicárnoslo, pero para entendelo ben, Bernardo, que significan estes cambios que van a entrar en vigor, que a todos nos interesa? Pois para que quede claro, Rocío, ata o de agora receitaban os médicos, os podólogos e os odontólogos, non? Pois ben, súmanse enfermeiros e fisioterapeutas sempre dentro das súas competencias, por suposto. A lei busca modificar o sistema de prezos de referencia establecendo un rango destes prezos e garantindo así pois un prezo o que teña acceso toda a cidadanía. Este cambio será un empurrón pros xenéricos, aínda que hai profesionais que teñen dúbidas nisto pola viabilidade dos laboratorios e tamén pola viabilidade da calidade. Receitaránnos o principio activo. Nos seguimos á farmacia e hai outros medicamentos homoxéneos, estábamos vendo, o que nos receitou o médico, o farmacéutico que ten que facer é darnos o de prezo máis baixo. Podemos elixir outro, sempre cando estea dentro dese rango de prezos, e se queremos outro distinto, que estea fora dese rango de prezos, abonaremos a diferenza, como estamos a ver. Quedan aquí excluídos os medicamentos en procesos crónicos ou en pacientes vulnerables. E o goberno tamén poderá adoptar medidas extraordinarias pois para garantir o acceso aos medicamentos estratégicos en situacións de emerxencia, como por exemplo unha crise sanitaria pois a nivel europeo. Pois moitas grazas, Bernardo, por esta aclaración e ollo porque